tres cousas que debería ter a túa páxina web e que a maioría, a inmensa maioría, ademais, non ten. A primeira é, aí clariño arriba de todo, na parte, cando carga a web, aí xusto debaixo do menú, pensade aí na primeira mensaxe, que achegas ti ao cliente. É dicir, se te contrata a ti, en que vas mellorar a súa vida? O teu produto ou servizo, como vai impactar de xeito positivo? Iso chamase a proposta de valor. No meu caso, por exemplo, non podo poñer simplemente deseñador web ou deseño páxinas web, porque iso na práctica non quere dicir nada, porque que lle chega de valor ao cliente? Terei que poñer o que eu, bueno, máis ben, o que o meu servizo consigue, pois, oye, axúdoche a facturar máis, a conseguir máis oportunidades de negocio, máis orzamentos enviados, máis visitas, máis clics, o que sexa. Imagínate, pois, grazas ao meu servizo, tes máis oportunidades de negocio, enviarás máis orzamentos ou convertirás mellor os que tes, ou terás unha automatización, o que sexa, pero non simplemente deseñador web. A segunda cuestión que ten que ter sí ou sí é unha chamada a acción. Un sitio, normalmente un botonciño, que lle di á persoa que faga o que ti queres que faga. Se queres que prema aí, pois dille preme aquí. Pregúntame máis. Ábreme un chat. Envíame ok por WhatsApp, o que sexa. Pero tú lle tes que dicir ao usuario o que ten que facer. Logo o usuario xa o fará ou non. É libérrimo para facelo. Pero tes que dicir, porque senón, por ciencia infusa, non o vai facer. E o terceiro, proba social pero de verdade. Proba social significa persoas, organizacións, institucións, coas que xa traballaches e que poden falar ben de ti. Porque iso é o que máis credibilidade dá con moita diferenza. Oes, pois mira, Anxo, ou quen sexa, traballou comigo e conseguiu pois, que a miña web fose visible e que me chamaran máis persoas que antes, ou conseguiu que o meu negocio local tivese un escaparate digital e grazas a iso pois teño máis reservas, o que sexa, vale? Proba social. Polo tanto, tres cuestións que debes ter na túa web. E ti telas todas, déxame en comentarios.